Asamblea de Cooperación pola Paz pretende xerar conciencias críticas e facer que as persoas contribúan de maneira activa a construir unha sociedade civil comprometida coa solidariedade, unha atención constante á xustiza e á dignidade humana. Por esta razón, achegámosvos a realidade de Guinea-Bissau, onde a Cooperación pola Paz xunto coas ONGs locais traballan por mellorar as condicións de vida da poboación. Este conto está nas túas mans, gracias ao apoio de Cooperación Galega da Xunta de Galicia e a ONG Guinea Alternat e a xenerosidade do autor, que cede os seus dereitos. Esta mañá espertoume a música das cabazas. Mamá deixoume dormir, porque hoxe é festa en Bisau e non hai escola. Tivemos que buscar trapos vellos para facer un disfrace. A única máscara que atopamos era fea, negra e branca, como unha caveira. As cabeiras danme medo. Tamén me daba medo ir ao hospital, sobre todo ao principio, antes de coñecer o doutor Vieira. O doutor sempre me di que as miñas vaguas van ao río Xeva e que como siga chorando, a marea inundará os mangleiros e non poderei vender bananas no porto. Polas rúas había tanta xente que meus curmáns estaban asustados e tivemos que ir da man ata a praza. Bailo maior ca eles, porque nas aldeas de Gabú non hai entroido. Na praza, os músicos tocaron cancións de risa e unha das Sida, mamá, deixou de bailar, pero meus curmáns e máis eu brincamos até a noite. Tivemos que nos deitar no chan, porque a casa é pequena, e ás veces escapábanse nos vecinos. De fora viña ruido de xente. Non chumbin case nada, pero vou sentir mágoa cando remate a festa. Esta mañá na escola aprendín cooperación, discriminación e marimba. A maestra contounos que cooperación é que alguén traballa con nós. Debuxou unhas cabazas e un paus e dixo que aquilo era unha marimba. É como a que tocan os músicos da praza. Mamá mandoume ao centro a vender cacahuetes. Fago paquetiños para os turistas. Algún dame un franco de máis, pero non sempre. De volta paro á sombra da miña árbore preferida. Ten flores verdes, ás veces amarelas e unhas froitas vermellas que se comen. Sempre lle pregunto cando vou curar, para non ir máis ao hospital. As follas abanean co vento. Parecen dicir, axiña, axiña. A maestra contoume que a miña árbore se chama anacardio. Tamén aprendín epidemia e praga de langostas. As langostas parecíanme pouca cousa. Agora non, despois de que a maestra nos falase da fame grande en África. Pola tarde imos vender bananas ao porto. Mingos e Sari son os máis atrevidos. Levareinos ao meu anacardio a xogar cos aros. Sari dixo que non podía vir porque tiña que coidar dos irmáns. Mingos e máis eu fomos correndo antes de volver para casa. Mingos gabeou polo anacardio e desapareceu entre as follas. Papá tamén desapareceu un día, pero volverá. Arremedou os chíos dos paxaros, bateu nas polas e ao baixar dixo: "Esta árbore ten corazón". Mamá levoume ao hospital novo. Tamén estaba Brahima, Cadi, Joao e Sari. Estivemos todo o tempo sentados e en silencio, até que nos foron chamando. O doutor dixo que me atopaba ben e deunos arroz e aceite. A Sari levoume da man unha voluntaria con anteollos porque choraba. Eu xa non choro, así que o río pode estar tranquilo. Cando volva do porto, vou ir onde a miña árbore, pedirlle unha voluntaria só para min. E no carnaval que ven disfrazarémonos xuntas con máscaras vermellas como anacardios. Xogaremos, bailaremos e cantaremos cancións de risa.
O pasado decembro de 2020 soubemos que a vacina contra a sida chegaba á fase final dos ensaios clínicos. É unha boa noticia para todo o mundo, pero sobre todo para os países africanos que veñen sufrindo máis que outros esta enfermidade dende hai décadas.